tempo segue a correr, pero hai cousas que non cambian. A calidade e a distinción nos detalles permanece. Elixe entre a nosa ampla e exclusiva selección. As mellores marcas en reloxos e a xoia que buscas para sorprender está moi preto. O deseño e a garantía atoparalos en Ángel. A túa xoiería, reloxería de confianza. O corredor Alejandro Paleo do Club Ciclista Chantadino venceu a pasada fin de semana en Moaña. O viveirense, exciclista profesional que compite dende o pasado ano co equipo Chantadino, deixou patentes as súas dotes de escalador no 5º Trofeo Ciclista Concello de Moaña para corredores máster. A dobra ascensión, o Muro de Broillón, foi determinante no percorrido de 68 km diseñado pola Asociación Deportiva Punta Fondón, segundo a reza crónica do colectivo. Paleo aproveitou a dureza desta subida con rampas que acadan o 23% para decantar a proba. O guión da xornada responde ás expectativas gracias ao bo traballo de control do Club Ciclista Chantadino. A carreira chegou agrupado ao inicio do primeiro paso polo Muro de Broillón. Alejandro Paleo, Iago Alonso, de Ría de Vigo, Adrián García, de Norimber e Javier Iglesias, da Selección Galega de Ciclistas, distanciáronse en cabeza e xogáronse o triunfo da segunda ascensión. O representante do equipo Chantadino cumpriu os pronósticos e logrou a victoria en solitario, na liña de meta situada no centro de Moaña. No segundo posto, na xeral, ocupou no Xavier Iglesias e o terceiro, Iago Alonso. O premio da montaña foi tamén para Paleo do Club Ciclista Chantadino.